programa ofrecido por... Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si quedes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. ¿Te preguntas qué se esconde dentro del sabor de cada uno de nuestros productos? Dentro hay mar, tierra y más de 30 años de experiencia que, combinados con tecnologías emergentes y procesos de mejora continua, permitirán afrontar los retos de un futuro próximo. Además, contamos con un equipo multidisciplinar de I+D que trabaja día a día en la elaboración de nuevos productos con el objetivo de garantizar la máxima calidad. Un compromiso avalado por nuestro comité científico y los más exigentes estándares internacionales. Somos una empresa en crecimiento con consolidada presencia en más de 30 países en todo el mundo, cuyos orígenes están ligados a la conservación y gestión responsable de los recursos naturales. Es por ello que centramos todo el esfuerzo en certificar nuestro modelo de sostenibilidad. El proyecto Personas, premiado como Mejor Práctica RSC en 2019, nace de la certeza de que en cada producto que fabricamos está la fiel contribución de cada una de las personas que lo hacen posible. Y ahora que ya sabes lo que hay dentro de nuestros sabores, disfrútalos en familia con Ibercook Fun Food. Haz una pausa en el trabajo y relájate con alguna de las propuestas culinarias de nuestra gama Natural. O saboréalos en la mesa de un restaurante con Ibercook Food Service y una puesta de sol frente al mar. Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite, saúdos desde Ribadumia. Iniciamos unha nova andaina, unha nova edición de Falemos e analizaremos dous concellos importantes das nosas rías baixas, que son a alcaldesa de Muros, María Lago, que estará connosco, xa pasaron por aquí, lóxicamente, a teniente alcalde
do Partido Socialista e tamén a oposición, o Partido Popular, e hoxe ven a dar resposta María Lago, alcaldesa de Muros. Estará connosco tamén Manuel Pazos, portavoz do Partido Socialista no Concello de Marín. Hai uns días, hai unhas semaniñas, estaba a portavoz do Bloque Nacionalista Galego e hoxe toca o Partido Socialista e logo pasará por aquí e convidaremos tamén a alcaldesa para que veña a poñer encima da mesa a situación e o análisis sociopolítico deste concello tan importante na nosa ría de Pontevedra, que é o Concello de Marín. E abrimos este turno de análisis co presidente de FECA, da Federación de Empresarios da Comarca de Arousa, que ademais comparte como presidente con cargos e con responsabilidades como presidente da Comisión de Comercio e Turismo na Cámara de Comercio de Pontevedra, Vigo e Vilagarcía, que xa saben vostedes que se fusionaron as tres dende hai un tempo. O veciño de aquí, José Luis Vilanova, moi boa noite, benvido, como estamos? Moitas gracias por acceder a esta entrevista de hoxe que estaba, e que lle mandamos un saúdo a Manuel Pazos, que non se pudo recuperar, que estaba anunciado que estaría connosco o portavoz do Bloque Nacionalista Galego na illa de Arousa. Un placer estar con vos en Canarias Vellas, unha nova máis en esta ocasión. A semana pasada era noticia FECA porque convocaba o presidente da patronal gallega, a Juan Manuel Vieites, para poñer en valor, poñer encima da mesa demandas que xa son bellas, algunhas que están aí, que nos coñecemos desde hai moitos anos, que esta casa leva como 30 anos e desde fai máis cerca de 30 anos, algunhas desas demandas que poñía vostede a semana pasada ao señor Vieites como presidente da Confederación Gallega de Empresarios son bellas, están aí. Como está a situación, como está a asociación e cal era un pouquiño o obxectivo, señor Vilanova? Bueno, Vieites é o presidente da Confederación de Empresarios de Galicia e nós, Federación de Empresarios de Arousa, estamos vinculados a COE, somos a voz da COE na comarca. Entonces queríamos ter unha reunión con ele para facer chegar algunhas das demandas, como ben dices, que son non de agora, sino de fai tempo. Facer unha radiografía da situación da zona e poder tamén ter a posibilidade que ele recollese esas necesidades e poder trasladalas ás competencias oportunas, non? Estuvemos con el falando sobre todo do descenso de autónomos na comarca. 15 anos atrás había uns 3.000 autónomos máis. Bueno, pois agora esa diminución preocúpanos porque son actividades económicas que foron desaparecendo, relevos xeneracionais, por unha serie de circunstancias. Bueno, trasladamos esas inquietudes en canto a necesidade de dinamizar mercantilmente a comarca, que eso tamén ven dado un pouco por unha deficiencia de comunicacións, non? Levamos anos reivindicando a necesidade de mellorar as comunicacións na nosa zona. Propuxémoslle unha idea que creo que é bastante novedosa, unha infraestructura unha autovía entre o que era a antigua Chapa Carril para comunicar unha zona de comercio natural que é o interior da nosa provincia, a Estrada, a Silleda, Lalín, etcétera, que o eran en antaño, que por as infraestructuras canalizadas hacia o centro de Galicia, pois foron desviando esos fluxos comerciais, non? A parte de outras infraestructuras, por exemplo, somos sabedores todo da situación que vive a AP9 coa ilegalidade da concesión hasta 2048, bueno, pues que estuvera un pouco encima da Comisión Europea, da Unión Europea, para que esa situación se resolva o antes posible, non? Sabes que en estos momentos, bueno, pues esa ampliación parece ser que foi declarada ilegal pola Unión Europea. Hai un bufete de abogados de Vigo en colectivo que está loitando para que dunha vez por todas se elimine esa peaxe da AP9, que ademais dentro do Estado español casi somos a única, faltan algunhas autoestradas que están todavía con peaxe, pero que expiran no próximo ano, e quedaría solo Galicia sendo a única comunidade do Estado en onde todas as autoestradas son de peaxe, non? Que iso leva consigo pois unha falta de competitividade de todo o conxunto da autonomía. E que na franxa atlántica é a única que temos.
E despois non só eso, a única que temos, as demais tamén son todas de peaxe, e despois a situación xeográfica da comarca de Arousa-Salnés. Arousa-Salnés está no centro, o sea, subes ou baixes, tens que pasar por ela sí ou sí, o cual é unha pérdida de competitividade que ven un pouco tamén enlazada co tema da pérdida de autónomos, coa pérdida de inversións mercantís na zona. Porque, claro, antes de instalarse na comarca do Salnés ou de Arousa, pois instálase na Prisán en Vigo ou instálase en Arteixo, porque poden salir dunha forma moito menos costosa hacia a meseta, non? Entón, eso foi tamén unha situación que comentamos. Comentamos tamén algo que non se está a falar moito, pero creo que tamén é interesante. Hai unhas pausadas que se puxeron, bueno, que se realizaron fai uns anos, e creo que a Diputación debe de priorizar un pouco, darlle unha saída a esas pausadas, esas 4 pausadas que se puxeron en marcha no Salnés. Nos demos algunhas ideas, como o tema pois, a Universidade de Bran, pois, o tema xeriátrico, etc. Hai unha empresa importante como Inditex que está financiando novos centros xeriátricos na comunidade. Bueno, na zona do Salnés non hai ninguna proposta dese tipo por parte deste mecenazgo, e creo que estas instalacións podíanse adecuar para poder recibir a tema xeriátrico. Ademais, cando estamos nunha zona que ten un clima benigno, non é o mismo, ao mellor, pois, os centros aquí na comarca que se están en Lugo ou se están en outras partes, non? Entón, creo que hai que darlle unha salida antes de poñer en marcha calquer outra nova proposta de camas ou aloxamentos públicos. Eu creo que hai que darlle unha salida a este tema das pousadas. El tamén creo que recibeu con boa nova este tipo de medidas. Seguimos tamén a hora de inversións públicas que haya un equilibrio redistributivo a nivel provincial. Sempre creemos que unha provincia como a nosa, e agora xa falo a nivel provincial, onde somos a 4ª provincia exportadora do Estado español, facemos un gran esforzo por vender os nosos coches auxiliares, os nosos viños, as nosas conservas, etcétera, etcétera, produtos manufacturados, pois tamén deberemos ser recompensados con infraestructuras que apoyen que esas empresas pois non podan desarrollarse nun clima moito máis adecuado, non? Fixemos tamén unha proposta que creo que é bastante novedosa, sendo Galicia a nosa comarca, agora non tanto, pero todavía sí, unha comarca de moitos emigrantes. Creamos a idea en Carril de crear un museo da emigración, non? Eu estuve en Irlanda e vin como hai un museo, tamén un país emigrante, en donde se poñía en valor esas persoas que chegaron a ser grandes xefes de Estado en outros países, grandes científicos, grandes intelectuales, que emigraron no seu momento, pero que os seus orígenes eran Irlanda. Eu creo que Galicia ten, gracias unha serie de redes, ten unha serie de persoeiros que destacaron esos países en Argentina, en México, nos Estados Unidos, etcétera, etcétera, que creo que hai que recollelos. Aquí estamos hoxe nun concello en donde temos un ex-presidente da República Argentina, que era Alfonsín. Bueno, pois todas as persoas que saíron de aquí, da nosa comunidade, creo que hai que rendirlle homenaxe cun museo da emigración, e creo que a comarca de Arousa, a comarca do Salnés, é poñer en valor os nosos valores, non? Poñer en valor os nosos valores, os nosos ancestros e o moito e ben que fixeron polo mundo, non? Eu creo que non hai nada. Eu creo que é unha boa idea. Fixeron país. E fixeron país. Fixeron país aquí a la... Sí, estas historias de ida e volta, non? Bueno, pois eu creo que é bo poñeras en valor. Puxémoslle en riba da mesa a necesidade de crear un museo da emigración, non? Outra reivindicación clásica é para axudar o sector vitivinícola, para axudar ao sector turístico, que o aeroporto de Peinador se denomine Vigo Rías Baixas, non? Levamos anos tamén con esa iniciativa, el pareceu estupendo. Ademais, nos propuxemos moito antes de que se denominase Rosalía de Castro de Santiago. Rosalía de Castro conseguiuse. Nos propuxemos antes de que Barajas fora Adolfo Suárez. Bueno, parece ser que se conseguiron todos eles,
pero o de Vigo Rías Baixas todavía non. Bueno, depende máis de Vigo ou das Rías Baixas? Pois non sei de quen ou depende. Da capital. O mellor depende de quen o propoña, non sei. Bueno, aí o importante é que se logre, non? Independientemente que sea Axudaría, a Federación de Empresarios da Arousa, José Luis Vilanova ou calquer outro o que propoña estas iniciativas. Vostede o propuxo fai uns cuantos anos e, lóxicamente, Vigo está situado no mapa, pero as Rías Baixas máis. E as Rías Baixas, lóxicamente, creo que potenciaría Vigo, as Rías Baixas potenciaría, lóxicamente, toda a zona, vale? Eu creo que sería positivo para Vigo, sería positivo para ADO, para os nosos viños, sería positivo para o turismo, sería positivo para ubicar. Xa digo, hai experiencias parecidas ao marxen dos exemplos que acabo de dar, en Málaga, Costa del Sol, que tamén vai unido, Niza, Costa Azul, o sea, non é algo novedoso, pero cando o propuxen fai xa uns anos, sí que para a zona o era, bueno, o exemplo parece ser que se puxo en marcha en outras localizacións, non? Esperemos que tamén se faga no aeroporto de Vigo. Queda unha pregunta importante. Si rematou con máis ou menos así un pequeno resumen. Despois tamén tocamos outro tema que creo que tamén é importante para os ouvintes, que é o tema dos aloxamentos de uso turístico, non? Creo que hai moito sector, hotéis, casas rurais, etcétera, e creo que hai que reordenar ese sector. Aloxamentos de uso turístico. Propuxenlle a idea de que se regulase con unha mínima estancia. Non ten moito sentido que haya aloxamentos de uso turístico que vendan unha noite. Para iso están os hotéis, hostais, pensións, casas rurais. Tiñan unha estancia mínima dunha semana. Sempre hubo ese sector, pero sempre se vendía unha semana, 15 días, un mes. Xa digo, porque non se xogan coas mesmas cartas para defender os diferentes sectores hosteleiros. Eu creo que hai que definir un poquinho, regular con unha mínima estancia. Eso tamén yo transferín e creo que, bueno, en certa medida Cal foi a acollida do presidente? Porque xa o noso presidente. Bueno, a acollida, eu creo que foi boa. Vamos a ver, todas estas iniciativas, Antonio, eu creo que todos os que nos están a ver son iniciativas en positivo. O sea, son iniciativas que regulan, son iniciativas que melloran, creo que, a renta non só do sector mercantil, sino tamén da sociedade no seu conxunto. Todo ese tipo de infraestructuras, de demandas, desde un museo, desde poñer en marcha unha nova infraestructura, eso é futuro de país. Entonces, non van en contra de nadie, sino van a favor de toda a colectividade, ¿no? Entonces, unha persona como pode ser o presidente da ACEC, que leva moitos anos en diferentes sectores tamén estratégicos, como pode ser a conserva, pois todo ese tipo de iniciativas vea con bons ollos, apláudeas, porque non hai nada que poda ser susceptible de empeorar. Non van en contra de nadie, non van en contra, van a favor un pouco de todos, eso tamén considero eu. Bueno, vostede está en varios sectores como emprendedor, entre eles o turismo e o comercio, que supón para as Rías Baixas, que supón para a provincia de Pontevedra estes dous sectores tan importantes? A nivel de economía, a nivel de valores, a nivel de xeración de emprego, a nivel de revulsivo, e como se presenta o ano? Bueno, como ben comentabas ao principio, eu tamén estou na Cámara de Comercio. A Cámara de Comercio é un ente de dereito público, o sea, é unha institución que leva moitos anos. E máis, agora temos a sorte de falar con certa independencia, porque non vive dos presupostos xerais do Estado, o sea, hai unha afiliación voluntaria, o sea, aportamos con todos os impostos que xeneramos, actividades económicas, impostos de sociedades, pagando IBIs locales, impostos autonómicos, estatales, etcétera, cotizacións. Pero, xa digo, a Cámara, como ente de dereito público, non lle costa nada aos presupostos xerais do Estado, pero, en cambio, sí que somos unha plataforma de apoio e, sobre todo, consultiva, non? E nós o que queremos é que estes sectores, tanto o comercio como o turismo, pois xeneren valor no territorio, non? Entonces, bueno, para a comarca en sí son tremendamente importantes, o sea, non é cuestión de, xa digo, non é cuestión de que recibamos cada día máis turistas, sino que cada día recibamos
turistas que xeneren máis valor e que esos establecimientos que realmente dan ese servicio podan mellorar e podan, todos aqueles que viven del, mellorar a súa renta, non? Entón, bueno, estamos aí a traballar, queremos ser unha parte fundamental nas estrategias que se diseñen dentro desos dous sectores tan importantes para a comarca, non? Entón, bueno, desde fai uns meses estou aí presidindo esa comisión, pois queremos formar parte de todas esas estrategias que sirvan, sobre todo, para eso, para mellorar a renta do colectivo, non? É importantísimo, estamos na comarca máis importante do noroeste de España a nivel turístico, eso supón que, lóxicamente, move todo o comercio e todo o produto e toda a produción de produto local. Cada vez hai que apostar máis pola calidade, pola excelencia, polo produto local, e non falamos só de viño. O viño é importantísimo, a de Rías Baixas, a IXP Barbanza e Iria, a horta, todo o produto, a pesca, a conserva, o mar, a restauración e a gastronomía, que é a segunda motivación pola cal nos visitan e pola cal recibimos turistas, non? Todo isto supón moitísimo, pero cal debería de ser? Esas son as nosas fortalezas, pero onde temos campo de mellora, señor Vilanova? Tanto a nivel, as administracións, a parte, digamos que o sector empresarial e o sector ciudadano normal, para productor... Hai un par de frases que me gustan, unha decía Ferrada, diría, antes que cualquier cousa está a calidade, non? A calidade está por encima de cualquier outra, está hasta por enriba da creatividade, que tamén é importante, non? E aí temos, eu creo que moito que decir, porque non sempre apostamos pola calidade, a excelencia. E despois hai outra cousa que me gusta moito, que vin en un portal estranxeiro, a autenticidade e o novo luxo, non? E aí tamén nós temos moito que aportar, somos moi auténticos. Somos auténticos a hora de beber unha cunca de viño tinto debaixo unha parra. Eso é autenticidade, eso é maneira de vivir. É o que queren experimentar os que nos reciben. O sea, calidade, excelencia, autenticidade é o que busca. Que busca o que nos ven a visitar? Busca poder disfrutar de un patrimonio excelente, de un patrimonio limpo, ben cuidado. Busca de disfrutar dun pan de millo, busca de disfrutar dunhas variedades autóctonas que non pode casi, máis que aquí, disfrutalas de un caíño, de un espadeiro, de un albariño, de pequenas adegas ben coidadas, de medio ambiente, de espacios singulares ofrecendo o de sempre, pero de sempre con ese toque de sofisticación que nos fai máis competitivos, non? Tamén me gusta esa combinación entre tradición e sofisticación. Entón, todo eso témolo. Todo eso hai que poñelo en valor. Hai que traballar para que así sexa, non? Entón, bueno, esas estrategias turísticas teñen que ir en esa línea. A nivel comercio, pues, tamén hai outras situacións que vive o comercio, pero o comercio tamén vai da man, e tamén podemos axudalo, que está sufrindo bastante, e que hai que axudalo e darse conta de que nos últimos tempos as administracións aí si teñen moito que decir, que foron incrementando as imposicións e as obligacións, entón, eso é o que está, en certa medida, facendo menos competitivo o sector do comercio. Entonces, xa non é unha cuestión a nivel local, que tamén, sino a nivel autonómico e a nivel tamén nacional. Hai que, quizá, adelgazar esas situacións de obligacións e imposicións a un sector que está en primeira liña, que os espacios físicos son moi caros, que os suministros han subido moito nos últimos anos, que as cotizacións subiron moito nos últimos anos, que os IBIs han subido, que todo ese tipo de, que se ahora hai que registrar a persoa que entra, que sae, eso ten un coste adicional, o sea, todos esos costes adicionales que nos últimos 15, 20 anos se foron sumando, sin sacar nada do que había, fai que sean menos competitivas esas empresas. Entón, hai que darlle unha volta, hai que apostar por os negocios o comercio local, pero hai que saber que non poden soportarlo todo.
Vamos a hacer todo eso. Como ve os datos? As playas galegas acumulan 114 bandeiras azuis, Sanxenxo a capital galega e española, Galicia é a terceira comunidade máis galardonada por detrás de Valencia, que ten 138, e Andalucía 130, pero é unha boa nova para esos 3-4 meses de verán que solemos ter aquí, non? Que nos veñan e tal. Pero ademais hai un dato, e é que o primeiro destino internacional dos portugueses é Galicia. O ano pasado 2,8 millóns de portugueses visitaron o noso país, Galicia. Galicia como marca, Made in Galicia, Made in Rías Baixas, temos que ser os campeóns, non? Bueno, nos creo que en canto a volumen non hai nada que discutir, cada vez hai máis turistas, cada vez hai máis viaxeiros que queren vir a Galicia, eso está claro. Outra cousa é que xeneren o valor que realmente se necesita para ser sustentables estos negocios. Hai que ir, sobre todo, xa digo, a excelencia. O volumen non temos que medrar máis en volumen. Hai que, o que temos é conseguir que os turistas cada día deixen un porcentaxe máis de renta no territorio. Iso é o que temos que buscar. Non tanto volumen. Eso que depende da iniciativa privada ou ten que ir da manda? Bueno, eso depende un pouco de todos, depende de apostar por esa calidade, por os aloxamentos de certa de excelencia, non quere dicir que sean de luxo, sino que sean auténticos de excelencia, eliminar todo tipo de aloxamentos que non xeneren valor no territorio, creo eu dixeno moitas veces, eu creo que hai sectores moi maduros que a iniciativa privada está máis que de sobra especializada para poder desenrolar ese negocio. Entonces, bueno, todo o que non sexa xenerar valor, eu non creo que sea necesario en estos momentos a estas alturas da situación, non? Entonces, nós temos que procurar que os turistas, os viaxeiros que visiten, deixen o que se di cartos no territorio para que eso redunde en toda a sociedade, non? Temos os camiños, temos que ademais o INI dá que este ano hasta marzo, ou hasta abril, perdón, o primeiro cuatrimestre, creceu o turismo rural, donde entra o enoturismo e donde entra o resto de casas de turismo rural que conocemos aquí en Galicia, un 16% con respecto ao ano pasado. Galicia ten unhas ventaxas extraordinarias. Como ben apuntas, o turismo é unha actividade económica. A veces a xente non acaba de entender, é unha actividade económica. Hai turismo de praia, hai turismo de congresos, hai turismo enolóxico, hai turismo religioso, que tamén a veces é turismo religioso. Bueno, que é turismo, non é outra cousa, porque a veces, hai turismo religioso como que vai a Roma, como que vai ao Vaticano. Fátima. O sea, o que vai é un turismo religioso, é unha actividade económica, pero partindo de que é unha actividade económica, todas esas fórmulas de turismo son interesantes, non hai que descartar nada. Para min o tema do Camiño de Santiago é unha gran aposta, e unha aposta ademais que desestacionaliza. Eu teño un pequeno aloxamento que estou recibindo, sobre todo estranxeiros, cada día máis que fan o camiño, coas diferentes variantes. Hai que traballar por dar infraestructuras en esos camiños, en esas variantes, que estén cada día máis fermosos, máis limpos, máis adecuados, con mellores, con wifi en todo o camiño. O sea, todo ese tipo de infraestructuras que demanda o viaxeiro hoxe en día. Entón, xa digo, como actividades económicas hai que poñelos en valor e que se traduzca en benestar para a sociedade. Señor Vilanova, o tempo váisenos. Con que quere remate coa última reflexión? Remarcando algo do que dixo ou algo do que non falamos? Bueno, eu creo que casi tocamos un pouco todo. Bueno, o que quero é que, sobre todo, pues eso, que haya conciencia de comarca, que sigamos loitando por esa calidade que sempre nos destacou da nosa zona, que haya boas infraestructuras, que apostemos por esos servicios básicos tamén, sanidade, educación, todo eso que vai a ter sempre un bo retorno na sociedade, e o traballo que nos toca facer os que estamos deste lado do sector que é o sector mercantil, non? E o que me move é un pouco deixarlle un futuro mellor ás miñas fillas, que en estos momentos
afortunadamente ou desafortunadamente, pero, bueno, non están vivindo no territorio. A pequena é médico en Madrid, a maior está en Nacións Unidas, está en estes momentos en África, puntualmente, pero que quero é deixar un futuro mellor a toda a nosa xuventude e que podan desarrollar o seu futuro na nosa zona. Que se cumpla. Moitísimas gracias por estar hoxe connosco. Gracias a vos unha semana máis. Hasta unha vindeira ocasión. Moitas gracias e moi boa noite. Nos vamos a publicidade, amando os copatencionados. Volvemos nun instantiño e a recibimos e analizamos a situación política no Concello de Marín con Manuel Pazos. Non o perdan, hasta ahora mesmo. Programa ofrecido por No mundo dos negocios, cada entrega conta. Galiport é o teu socio fiable para o transporte. Contamos con equipo especializado que garante as entregas seguras. Nos entendemos a importancia da túa carga. Confía en nós para levar ou traer as túas mercadorías. Galiport, a túa solución en transporte de confianza. Temos paixón polos nosos clientes. Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato, albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. De novo con todos vostedes, e llamos a boa noite e a benvida a Manuel Pazos, portavoz do Partido Socialista no Concello de Marín. Moi boa noite, benvido, como estamos? Boas noites, que tal? Bueno. Que pasou en maio do ano pasado en Marín? Bueno, pois realmente pasou pouca cousa. É dicir, se un se fija únicamente no número de concelleiros, pode parecer concretamente que, bueno, que o BNG tuvo un ascenso importante que tuvo o número de concelleiros. Cando un analiza os datos máis en frío, pois realmente non pasou gran cousa. É dicir, no BNG se agrupou un voto que foi antigamente tamén do BNG, é dicir, foi Marea, foi Podemos, foi Ser de Marín, que era unha escisión do BNG, co cual se produxo un realineamento un pouquiño habitual en Marín. En Marín xa hubo, cando nos tiñamos 6 concelleiros, o BNG tiña 5, cando nos tiñamos 8, o BNG tiña 6, é dicir, bueno, sempre, o BNG sempre teve unha presencia en Marín importante, igual que o PSOE e que igual que o PP. Dende o punto de vista do PSOE, que tal? Bueno, ademais era vostede a primeira vez que se presentaba como candidato. É a segunda. A segunda? Sí, é a segunda. Pois mira, nos relativamente satisfeitos. No 2019 conseguimos aumentar de 4 a 5, no 2023 non conseguimos aumentar en concelleiros e en número de voto, e notamos que pouco a pouco en todas as eleccións melloramos resultados con respecto das mismas eleccións equivalentes anteriores, ou polo menos con respecto á evolución que ten o partido na provincia e en Galicia. Vostede leva de concelleiro 2007, non? Desde por aí. Sí, desde 2007 con un parón de 4 anos. Bueno, e que balance fai desta legislatura
lóxicamente, da señora María. Desta en concreto, sí. Pois, para min esta... Sí, nos, neste escaso ano que levamos, para nós hai como tres grandes feitos que diferencian esta legislatura de calquera outra. A primeira que a legislatura comezou cunha subida de salarios que non ten explicación posible. É dicir, aquí a nosa alcaldesa subise 8.000 euros o salario, pasou a un salario municipal de 63.000 euros e a par ocultou que iba a ser deputada provincial, co cual agora mesmo temos a alcaldesa mellor pagada da provincia, gana máis que Pedro Sánchez, 103.000 euros anuais. Esa subida tamén a aplicou ao resto de membros do seu partido, é dicir, o Concello de Medio Rural pois pasou de 35.000 a máis de 50.000 euros, a responsable de prensa pois gana 41.000 euros, que xa é máis que o que gana o alcalde de Pollo, e o seguinte que fixo no seguinte pleno foi subir os impostos. Unha subida que foi a maior que fixemos na nosa historia democrática e que supuxo, por exemplo, que as nosas tasas municipais, o lixo, a auga, por exemplo, subisen un 9%, que os nosos impostos indirectos, por exemplo, as plusvalías subisen un 14%, e fixo, por exemplo, que os impostos directos, é dicir, IAE, IBI, imposto de vehículos de tracción mecánica, subisen un 19%. Entón, foi bastante pouco estético o que se fixo neste arranque de legislatura. Por un lado, no primeiro pleno subir os salarios, no segundo pleno subir os impostos. E notamos que nesta legislatura hai un descontento social que moi poucas veces se viu en Marín e que ten que ver con, bueno, pois con varias cuestións simultáneas. A primeira foi un tema de aparcamento. Toda a xestión de aparcamento está sendo moi caótica. No centro de Marín se eliminaron 300 plazas de aparcamento ordinario e se fixeron uns aparcamentos de periferia que dan unha resposta menor ás necesidades que ten Marín. Entonces, eso provocou un malestar veciñal e comercial enorme. Hubo un dos proxectos estrella que consistía na reforma de Serafín Tubío e Augusto Miranda, que os placeros se negaron en redondo e hubo que deixaron no caixón. Hubo outro proxecto tamén de reforma urbana que era o de Rúa da Ponte, que o malestar veciñal fixo que coas máquinas xa traballando na primeira das fases houbera que paralo e replantexalo de cero, non? Unido a outra serie de cuestións que pode ser pois, o tema da dársena de embarcacións, non? Querer convertir eso, que era o único espacio, o último espacio do Marín Mariñeiro, onde moitos de nós pois, recordamos ali as pequenas embarcacións, convertilo en algo tan pouco necesario na nosa maneira de ver Marín como unha piscina de agua salada. E despois, pois, con retrasos en obras de todo tipo, dende a piscina municipal, que iba a estar aberta en novembro e abriuse en abril, deficientemente, con un montón de problemas, de falta de maquinaria, de exceso de calor porque non hai aire acondicionado, de problemas nos ascensores, etc. Sobre a dársena coñecida como o cemiterio de Barcos, cal é a postura do Partido Socialista con respecto a este proxecto? Afonde un poquinho máis. Pois mire, nós fomos o primeiro partido que nos pronunciamos públicamente e nos pronunciamos en contra deste proxecto basicamente porque Marín quedou sin elementos de identidade. Esa é a realidade do que pasou en Marín no último século. É dicir, a construción de un porto de interese xeral co que eso supuxo para Marín de posibilidades de emprego e posibilidades empresariais, tamén nos supuxo unha transformación da nosa fachada marítima terrible. Unido tamén a que no ano 43 pois, se abriu a Escola Naval Militar que nos pechou a outra parte da ría. Co cual, Marín, prácticamente, dende o Cabo de Praceres ata a praia de Portocelo, é un constante dunha valla. Non? Ese espacio, por pequeno que sexa, é moi representativo do que foi Marín. E nós por eso quixemos, dende o principio, que non se perdese ese elemento que nos define como pobo mariñeiro. Eso é o fondo da cuestión. E despois hai algún tema de formas que é francamente curioso. Non? Por exemplo, a alcaldesa solicita á autoridade portuaria unha concesión para un uso náutico deportivo, para prestar servicio a embarcacións.
pero é público e notorio que o fin real desa concesión vai ser unha zona de baño, incompatible con ese uso, tal e como lo define a Lei de Puertos, e co cual, pois, para nós é sorprendente todo o que está sucedendo nesta cuestión. Bueno. Temos orzamentos aprobados en novembro do ano pasado, non? 16 millóns de euros aproximadamente. Bueno, que valoración fai desto, que falaba antes de subida de impostos, pero que como están, digamos que o tronco a donde van destinados e investimentos, etc. Pois o noso orzamento agora é de 16,3 millóns, este ano foi prorrogado, 1 millón máis de ingresos vía impositiva, que é o elemento máis destacable deste orzamento, a verdad, porque despois é moi continuista, que con todo pensamos que vai a ser un orzamento en constante subida de impostos, é dicir, os dous elementos que configuran a situación económica municipal, que son o endebedamento, é dicir, canto lle debemos aos bancos, e o remanente de tesorería, que é canto os cartos temos aforrados no Concello, pois dan cifras moi negativas, é dicir, o endebedamento estamos en récord, estamos en máis de 5 millóns de endebedamento, 2 millóns máis que cando María Ramallo acadou a alcaldía, e o noso remanente de tesorería, que no 2020 era de 4,3 millóns de euros, agora queda escasamente 1 millón. Entonces, bueno, pois a situación é delicada en términos económicos. Peixón, como está? Parado, parado, absolutamente parado. Un dos dramas... Que necesita Marín? Que necesita Marín según o Partido Socialista, aparte de poñer en marcha o Peixón ou modificar o Peixón ou o que teña que facer? Pois Marín, realmente o problema que temos en Marín é o dunha pérdida de capacidade económica, de puxancia económica preocupante. Calquera que se adique de maneira máis ou menos obxectiva a ver que peso tiña Marín e que peso ten agora, pois Marín perde influencia, perde capacidade económica a todos os niveis, non? E hai moitísimos indicadores preocupantes, moitísimos. Por exemplo, dende que este goberno actual acadou a alcaldía, perdimos 1.700 veciños. 1.700 veciños é casi un 7% da nosa población. Desde a señora Ramallo? Dende a señora Ramallo en 2011. 1.700 veciños é un 7% da población que é máis que todos os veciños da parroquia de Aldán. E iso afecta, evidentemente, o comercio, porque ten un 7% menos de potenciais clientes, non? Cando vemos, por exemplo, a actividade económica local, pois o comercio pechou un 9% dentro do ano 2014 e un 17% a hostelería. De número de comercios abertos, segundo os datos do IGE, da propia Xunta de Galicia, nos últimos 10 anos, non? Cando nos fixamos, por exemplo, en que pasa a nivel urbanístico, bueno, pois Marín ten unha casuística preocupante. A pesar de estar nunha das zonas de maior dinamismo económico, nos hai máis de 12 anos que non facemos ningún edificio Marín. Ningún. O último edificio se fixo alá polo ano 2009, vale? Estábamos nos gobernando, e cando un ve, por exemplo, que pasou na última década, no período 2010-2020, pois fíjese que cousa máis curiosa. Nos somos... por poboación somos o 6º concello da provincia. Pero a nivel de metros cadrados edificados, Marín estuvo na posición 34. Na posición 34 nunha década completa. É dicir, Marín está realmente paralizado. Ese é o problema de Marín. E é moi difícil captar poboación se non faz nin vivenda nova, nin tampouco facilitas a rehabilitación de vivenda. E poño outro exemplo. Nos presentamos unha moción na que pedíamos que despois de 12 anos de goberno, prácticamente, co Peixón aprobado, se fixese un plan especial de protección e rehabilitación urbana, non? Do noso casco antigo. Pois está agora en elaboración do que vai a ser
a contratación do estudio para elaborar o PEPRI. É dicir, non lle damos importancia tampouco á parte de rehabilitación. Nin construímos, nin rehabilitamos. Así é moi difícil que a xente poida vivir, que haya vivendas para que xente de Pontevedra poda estar en Marín a un precio máis económico que vivir na cidade e poidamos ter, pois eso, un certo rexuvenecemento da nosa poboación. Porque nos últimos 5 anos, por exemplo, a idade media de Marín aumentou 2 anos, é dicir, pasamos de 43 anos de media a 45 a nosa población. Entonces, nos estamos, cada vez somos menos, máis avellentados e con unha parálisis a todos os sentidos. E o pexón, que foi a ferramenta necesaria para facer eso, se non o desenvolves, pois é imposible facer nada. E, por exemplo, outro exemplo, temos 43 solos urbanos non consolidados en Marín. Dos 43 solos urbanos se desenvolveu ningún en todo este período. Ningún, 0 metros cuadrados. Entonces, é moi difícil que un promotor poida vir a Marín a edificar se as ferramentas que o posibilitan pois non se executan. E de chan industrial, como andamos? Bueno, peor todavía. De chan industrial estamos ao nivel que o pexón. É dicir, nos presentamos hai prácticamente 2 anos unha petición, é dicir, o chan industrial en Marín basicamente o porto. Históricamente foi, non? Xa, pero... Por varias cuestións, eso é certo, porque temos unha orografía certamente un pouco complicada, hubo intentos de facer bolsas de solo que tuveron contestación veciñal, e probablemente Marín nunca poida ter o que noutros espacios hai, noutros concellos, que son grandes bolsas de solo de 400.000 metros cuadrados, 800.000, 1 millón. Pero sí temos que ter pequenos espacios onde naves, talleres, pequenas empresas se poidan asentar, non? E nos pedimos, hai 2 anos exactamente, que Zona Franca de Vigo nos fixera un estudio para ver que posibilidades tiña Marín de facer eses pequenos espacios onde pois, un taller de aluminio pudera instalarse, por exemplo, e dar emprego pois, a 8 persoas, por exemplo. Pois 2 anos despois, a nosa alcaldesa nin siquiera se reuniu con ninguén de Zona Franca para ver se ese estudio sae adiante, non? Co cual é moi difícil, se non hai vontade de cambiar as cousas, que as cousas cambien por si soas, non? Pero, por exemplo, se podían chegar, a máis que vostede seguro que sabe desto, algún acordo, algún convenio con algunha comunidade de montes veciñal, en Mancomún, non? Bueno, pero podese chegar, pero a ferramenta que o desenvolve realmente é unha modificación do planeamento que para que primeiro tens que estudiar que posibilidades tes, ubicala e despois ver se é un terreno comunal, se é un terreno particular que vas a ter que facer unha expropiación. Accesos, correcto. Dotación de servicios, etc. Claro, o Porto e a Vila con esa situación que é estratégica desde logo para as empresas que están ali, pero que, bueno, ten que estar diante e está diante da fachada, non? Do tal. Pero como está esa sincronía, esa simbiosi ou esa armonía Porto-Cidade, Cidade-Porto? Bueno, realmente está en pañais, por ser un pouco elegante. É dicir, realmente o Porto vive de espaldas a Marín e Marín vive de costas ao Porto. É dicir, hai unha valla que realmente nos separa en todos os aspectos, non? Tampouco hai vontade, diría, para ir máis alá. É dicir, recentemente pois hai cuestión dun ano, unha cousa así, unha das naves que máis impacto xera en Marín, que é a nave que está xusto enfrente da Casa do Concello, xusto enfrente na Avenida Ourense, pois se prorrogou a súa concesión por un período, creo recordar, que de 7 anos máis prorrogables. En todo ese tempo nunca escoitamos unha soa declaración da nosa alcaldesa dicindo que pedía ao Porto espacio para que Marín poida medrar, porque o Porto sí foi capaz de medrar nestes 30 anos. O Porto sí foi capaz de ir ganando terreno no mar, recheos, ampliándose, pero Marín non foi capaz de sacar apenas nada do Porto, e é necesario que convivamos en un pé de igualdade, de mellor que o que hai agora, co Porto, pero tamén coa Escola Naval. Tamén coa Escola Naval. Bueno, hai que ter en conta que Marín é o 8º porto con máis tráfico ferroviario de España para o servicio de mercancías. Correcto. O sea, non estamos falando de unha anécdota, non? Non, a importancia, e porcentualmente... A economía e os produtos do mar que salen
por aí é moi importante. E porcentualmente un dos portos de toda España que maior volumen move a través de tren, que é un dato que oitavo con máis tráfico. Con máis tráfico, pero porcentualmente o tráfico que ten creo que é o primeiro ou o segundo. Pequeno comercio e asociacións de comerciantes, que deixamos as grandes e vamos aos pequenos e medianos. Como están? Que se lle está axudando e como está a situación, e que supoño que tamén lles afectará, lóxicamente, todo o que teña que ver o casco urbano, claro. A reconversión, rehabilitación, non? Pois a nivel de comercio local, máis alá das dificultades que comentaba sobre a pérdida do 9% do comercio local en 10 anos e dun 17% de actividade de hostelería, pois temos a suerte de ter unha asociación que Estrela de Marín, que funciona moi ben, que agrupa moi ben o sentir dos comerciantes e coa cal se colabora pois máis ben pouco. Non vou a decir que non exista colaboración, que si existe, pero que non vai moitas veces máis alá de pequenas actuacións pois sobre o Día da Nai ou sobre algún stock marín, algunha feira que se organice, non? Pero sí que falta unha colaboración moito máis profunda, porque moitas veces eles sí que son capaces de detectar cales están sendo o problema, non? E foron de feito un dos primeiros que alertou sobre a problemática que estaba sucedendo no comercio a raíz do problema de aparcamento. Entonces, a importancia de colaborar con eles, tanto con Estrela de Marín como con a Asociación de Comerciantes de Seixo, que tamén teñen a súa representatividade, pois é fundamental, sobre todo, escoitalos. Auditorio, Centro de Cultura Frente a Alameda, como está esa obra e como van os plazos? Pois mire, esa obra era unha obra que comezou estimándoselle un valor de 2 millóns de euros cando se fixo o convenio coa Xunta de Galicia. Cando se elaborou o anteproxecto pasou a 4 millóns, cando se licitou pasou a 4,3 millóns, cando se tuvo que modificar cando tuvo que volverse a licitar porque a empresa non era capaz de facer esa obra, pasou a 5,3 millóns e despois, cando nos dimos conta que resulta que había agua no subsuelo, pois pasou a 5,8 millóns de euros. É dicir, esa obra estrela pois nos vai a costar moitísimo esforzo a Marín, unha para construíla e despois para dotala de contido. E iso é unha parte que non se está vendo dentro do goberno local, pero manter esa instalación para o fin que está proxectado va a ser moi gravoso para as nosas arcas e nos vai a supoñer moito esforzo. Saneamento, como andamos? Bueno, pois o saneamento de Marín non vai nada mal, me refiro. Marín desde sempre tuvo unha política dende hai moitos anos de extensión do saneamento. Hai relativamente poucos núcleos que non estén conectados. Tuvemos aí un problema en Pardavila que fomos capaces, a través dunha petición nosa, de prescindir da depuradora portátil e facer unha canalización directa a da Picotes para un saneamento ordinario, pero moito máis efectivo. E eu creo que o problema o temos no rural en concreto co abastecemento de auga. É dicir, nós temos máis de 2.000 vivendas que non teñen auga de abastecemento por todo que por a cota superior a cota de Pardavila non chega agua por presión, non temos rede, entonces todo o mundo ten traídas ou pozos, non? Pero co problema que se está vendo pois xa vivimos todos, non? A veces de períodos de seca máis prolongados do habitual, esas vivendas todas van a empezar a ter no futuro problemas en determinados momentos para abastecerse. Hai un proxecto que se presentou no 2018 para estender todo o saneamento a todo Marín, a todo o que está fora da actual rede, que nos costa máis ou menos 4,5 millóns de euros, pero aí quedou no proxecto. Nunca houbo nin partidas orzamentarias para desenvolvelo. En saneamento, se estamos ben, a depuradora de Praceres será unha boa solución, non? Un bo complemento. É fundamental. É verdad que no saneamento en concreto hai dúas actuacións que acometeu Aguas de Galicia que sí que nos beneficia moito, que son os tanques de tormenta, que nos vai a permitir reducir todas as emisións que temos en períodos de fortes chuvias hacia a ría, e é fundamental que o fagamos, porque temos un mandato da Unión Europea de mellorar a calidad das nosas rías. Bueno, como están as parroquias, como están os sendas e os paseos, e como está tamén ou cal é a posición
do Partido Socialista de Marín sobre o paseo peonil entre Pontevedra e Marín, que aí andamos, que vai para diante, que queda aí parado e que parece ser que Costas descarta as alternativas e que o Concello de Pontevedra o había posto como condición na investidura de Pedro Sánchez. Pois cando saliu a noticia de que Costas non estaba a favor de continuar a fase que estaba proxectada por un problema, do que eles entenden que é a invasión do dominio marítimo, o problema do cambio climático e demais, nos fomos os primeiros en pronunciarnos públicamente en contra de Costas, do Ministerio. É dicir, a nos non nos does prendas criticar cando tamén o noso goberno e o noso partido se equivoca ou non fai o que nós queremos que é positivo. Hoxe mesmo saía unha noticia na que Costas considera que hai unha alternativa que consiste en desplazar lixeiramente a autovía hacia o interior para liberar un carril na zona máis próxima ao mar. Nos parece unha solución que pode ser válida, temos que vela sobre un plano, sobre un papel, pero dende logo é importante. E para nós é fundamental non só o paseo que chega ata Praceres, sino como solucionamos o paso de Praceres ata o que é o paseo marítimo de Marín, ata o que é Marín, porque aí se produce un estrangulamento evidente con unha rotonda, a entrada ao porto, é dicir, temos que ser capaces de darlle continuidade, non só unir e que nos queden 200 metros sin actuar, porque non vamos a ser capaces de darlle continuidade a quen vaya en bicicleta, que vaya correndo. Correcto, non tendría, sería hasta, non sería entre. Efectivamente, non sería unha continuidade. E as parroquias como están? Que non quero que as deixe... Nada, as parroquias en Marín basicamente están con servicios mínimos, é dicir, temos os mantenimientos ordinarios, é dicir, as parroquias... O servicio que se lle presta a parroquia son auga, saneamento, limpeza, un pouco de asfalto cando fai falta, que cada vez temos as infraestructuras viarias en peor estado de conservación, e fai falta darlle un mimo, porque teñen unha serie de problemas que moitas veces non son tidos en conta, dende como se conectan con Marín, dende como teñen certa zona de seguridade, é dicir, a veces hai zonas con unha velocidade excesiva de tráfico, a veces hai zonas que temos que ter pequenos sendeiros para que poida moverse dentro da parroquia en seguridade e non camiñando polo medio da estrada e demais. Señor Pazos, coa independencia desta semana que non está moi boa de playa, pero estamos ás portas, non? Como están as playas de mantemento, de cuidado, de bandeiras azuis, de limpeza, de socorrismo, etc. Bueno, pois Marín dende hai moitos anos fai un esforzo significativo por ter as playas no mellor estado posible. É verdad que este ano, por segundo ano consecutivo, non conseguimos que Loira teña bandeira azul. É un problema que ten que ver probablemente coa falta de... coa calidade da auga do río, vale? Probablemente por vertidos augas arriba, por algún problema que podamos ter nos bombeos que temos ali ao lado do río Loira, e que nos lastra a calidade da auga desa zona de baño. Eso é que nos quita a bandeira azul. Do resto, mellorando... Disculpe. Botelle unha gotiña. Non é bendita, pero igual lle axuda. Do resto, sempre temos servicio de socorrismo, sempre temos a limpeza en bastante bo estado, menos agora, ainda no pasado pleno nos queixamos do tremendo estado que tiñan as papeleiras que estaban a desbordar no borde da playa, porque non temos no fin de semana servicio de recollida e a xente sigue indo á playa con este bo tempo, e ao final todo ese plástico, toda esa porquería acaba no mar por acción do vento e demais, non? Co cual, bueno, as nosas playas son un orgullo para todos e agardamos poder disfrutar a nós e os que nos visiten. Bueno, pues nos estamos rematando o tempo, pero nos queda un capítulo importante que creo que meta todo por aí, capítulo de política social. Centro de día, bueno, todo o que queira facer, facemos un capítulo e nos quedamos xa ás portas de rematar esta entrevista. Bueno, pois Marín, como comentaba antes, que está produciéndose un efecto de envellecemento evidente. Temos preto de 1.700 persoas que xa pasan dos 80 anos
E non temos que o noso principal déficit non temos residencia de maiores. Moitos dos nosos maiores que cada vez os fillos ou traballan fora ou cada vez son menos fillos os que poden cuidar dos pais, pois acaban indo a residencias de fora, aquí a Ribadumia, a Ourense, a donde faga falta, porque Marín non hai. Para nós é unha prioridade absoluta. Fixemos unha proposta para que na zona de Seixo se pudese habilitar conseguir un terreo coa finalidade de que despois se poida facer unha residencia de maiores. Tristemente aí quedou un pouco como proposta, porque máis alá de aprobala hai 3 anos, pois nunca se fixo ninguna xestión para levar a cabo. O centro de día está funcionando? A 50%, está funcionando a ralentí. Con 20 prazas ou así? Con 20 prazas hasta as 40 e pico que ten, pois é unha pena que non as poñamos en marcha todas. Bueno, pois, señor Pazos, que lle gustaría remarcar do que dixo ou do que eu non lle preguntei, como unha última intervención, un minutiño máis ou menos? Bueno, a mí o que me gustaría é que os marienses fóramos un pouco críticos coa situación da nosa vila, é dicir, que perdemos puxanza é algo que o ve todo o mundo, que en Marín non se construe, que Marín non se traballa para ter unha pequena zona empresarial, que Marín non estamos poñendo as ferramentas necesarias para que como vila medremos. Cambiar beirarrúas, eso non nos vai a transformar como vila. Pode facela lixeiramente máis bonita, que unha beirarrúa en vez de 1,50 m teña 3 metros, pero non vai a ser capaz de que o noso comercio teña impulso, de que teñamos unha actividade hostelera e hotelera suficiente, e dende logo que a xente poida escoller Marín como destino no que vir, mercar unha vivenda, alugar unha vivenda, rehabilitar unha vivenda e quedarse con nós, os fillos e todos os que queiran estar na nosa vila, que é unha vila preciosa. Seguro que sí, seguro que sí. Foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos e facer este análisis e repaso da política municipal. Igualmente. Hasta unha vindeira ocasión, moitas gracias, moi boa noite. Cando queiras. Moi boa noite. Nos vamos a publicidade da man dos copatrocinadores que axudan a facer posible este programa e esta casa a que funciona. Recibimos dentro de un instantiño a alcaldesa de Muros, a María Laje, así que non o perdan, hasta ahora mismo. Programa ofrecido por Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Precisas enviar ou recibir mercadorías de xeito rápido, seguro e económico? Confía nunha empresa galega con anos de experiencia demostrada, con frota de vehículos adaptados ás túas necesidades e cun equipo de profesionais cualificados e experimentados. O teu mellor aliado, Transportes Galiport. Temos paixón polos nosos clientes. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Pois de novo con todos vostedes, lle damos a benvida e a boa noite
a María Lago, alcaldesa de Muros. Benvida, como estamos? Moi ben, moi boa noite a todos. Bueno, moitas gracias por asistir. Que pasou en maio do ano pasado en Muros? Bueno, pois que tivo lugar o cambio que a maior parte da veciñanza quería, non? Deronnos a oportunidade de demostrar que o sabíamos facer, e nesas estamos. Como topou o Concello? Manga por hombro, totalmente caótico. Aí xa non é só os problemas que poida haber de financiamento, senón que, digamos, que hai problemas que veñen enquistados dende tranquilamente fai 20 anos e que seguiron enquistándose co paso do tempo. Cando ninguén bota man para solucionalos, acabamos empeorando a situación e agora estamos precisamente intentando desanovelar todos eses problemas que había para poder traballar con xeito e sentar as bases para poder sacar adiante o Concello que todas queremos. Seguro que a maioría dos veciños de Muros saben a que se refire, pero os de Pontevedra e os de Marín, bótenos unha man, a que se refire vostede nesos temas que veñen aí enquistados desde os últimos 20 anos onde pasaron diferentes gobernos municipais? Pois a realidade é que dende fai aproximadamente 20 anos nunca houbo un goberno que tivese continuidade. Cada 4 anos cambiamos de alcaldesa, e hai que dicir que de alcaldesa, porque foi, bueno, levamos unha recua seguida de mulleres ao frente do Concello. Como dicía, non se dou lugar a solucionar determinados problemas. Un deles, eu creo que o máis importante, que o mellor non se percibe de boas a primeiras na rúa, é o problema que hai enorme co persoal. Estamos falando de que o Concello de Muros a día de hoxe ainda non ten RPT. Bueno, non sei se a maior parte da xente coñece o que se refire a RPT, que é a relación de postos de traballo, e a inestabilidade que hai nos traballadores, ao final deixase ver tamén na rúa. Fai 12 anos, ou sí, máis ou menos fai 12 anos, a nosa brigada de obras tiña 14 operarios. Podíamos contar con unha brigada de obras e outra brigada de medio ambiente. A día de hoxe temos 4 persoas na brigada de obras e hai moito máis traballo. Entón, todos eses problemas que se viñeron acarrexando do persoal, ao final reflíctense na rúa, porque o traballo que debería facer o Concello non o pode facer por carencia de persoal. Temas como saneamento tamén se cronifican de ese xeito? Sí. Aparte temos que, eu puntualizo que, bueno, o Concello de Muros vive do mar. Como nos pasa a todos os concellos costeiros, temos que estar moi sensibilizados co cuidado do entorno, e no noso caso precisamente o marisqueo é un dos motores do noso concello. O saneamento é un dos eixos principales no traballo do día a día, e tamén é un dos, digamos, que o primeiro lugar o que temos que adicar a maior parte dos nosos recursos. Como dicía, fai 15 anos, a cantidade de bombeos que tiñamos no saneamento era ínfima en comparación co que temos a día de hoxe. No noso caso, o saneamento está municipalizado, non temos ningún tipo de empresa que non lo xestione, e temos a 2 persoas que se dedican íntegramente ao saneamento, pero só están esas 2. A cantidade de traballo que teñen... Cando hai unha avería é un lío. Cando falla unha motobomba o bombeo é un lío. Exactamente. A cantidade de horas extra que teñen que facer estas persoas e a disponibilidade laboral que teñen que ter, a verdade é que é inmesurable, ninguén só pode imaginar. Como se sale desta situación no ámbito municipal? Pois, nos o que estamos plantexando, primeiramente, que, como eu digo moitas veces, quizáis cara fora non venda, pero é indispensable. Nós estamos traballando xa na elaboración da RPT.
Bueno, vai bastante avanzada, confiamos con tela a final de ano. De feito, adquirín o compromiso cos traballadores de que a final de ano iban a ter un documento elaborado para poder negociar con eles. En esta RPT nos temos que valorar as necesidades reais que temos de persoal. Probablemente teñamos que sacrificar determinadas obras para incluir persoal. Claro, por unha cuestión de presupuesto, claro, orzamento. O orzamento é o que é. Pode ser, o chicle estira hasta onde estira, non, a máis non dá. Se quero manter o saneamento funcionando, se quero que cando hai unha avería se poida reparar, pois igual teño que prescindir de outras cousas máis estéticas. Como van as relacións con Caridad González? Primeira tenente alcalde, lóxicamente o Partido Bloque Nacionalista Galego 4 concelleiros, Partido Socialista 3, a diferencia de 81 votos, pero primeira forza do Partido Popular con 5, pero no goberno e Muros centrado que ten un concelleiro. Como van as relacións e o pacto de goberno? Ben, a verdade é que contra o que creía a maior parte da xente, creamos unhas dinámicas de traballo que están funcionando moi ben, hai un respeto mutuo polo traballo de cada unha das áreas, hai unha colaboración entre os dous partidos que formamos o grupo de goberno. Eu digo moitas veces, ningún dos dous partidos ten que renunciar á súa liña política, pero a nivel local podemos traballar en conxunto, e a realidade é que estamos traballando ben e que están saindo as cousas adiante. Ademais, Caridad xa ten experiencia, é veterana. Sí, xa leva anos. Veterana na xestión municipal, non? Entonces, supoño que tamén eso tamén supón un certo pulo, non? Un certo valor positivo. Bueno, eso depende moitas veces de de como vexas. Eu creo que chegamos a formar un bo tándem, no sentido de que sí, ela ten a veteranía e o noso grupo ten o impulso novo. Entón, eu evidentemente... Retiro calificativo. Como están os orzamentos? Bueno, pois os orzamentos están rematándose xa. Estamos en negociacións para sacalos adiante. Imagino que esta semana que entra, se non é esta que entra, será a seguinte, xa llos presentaremos a mesa de negociación de persoal, porque é indispensable que les teñan coñecemento do cadro de persoal antes de levarlos ao pleno e de presentarlos ao resto da corporación, pero en xuño Muros terá orzamentos novos. A canto máis ou menos ascende ou poden ascender? Pois estamos falando de que rondan os 9 millóns. Bueno. Que lle falta a Muros para... Bueno, chan industrial, que lle falta para conseguir atraer empresas e que necesita Muros? Cal serían, digamos, que os 2 ou 3 obxectivos principales para esta legislatura de vostede e, lóxicamente, do socio do Partido Socialista? Debemos consolidar o chan industrial. Agora mesmo non temos chan industrial como tal, o polígono que temos é un polígono empresarial, non industrial. Entón, precisamos chan industrial, pero sobre todo precisamos mellorar as comunicacións. O gran problema que ten Muros é que, estando cerca, queda desmán. As vías de comunicación que temos, tanto con Compostela como ca Coruña, son deficientes. Iso xa non é algo que nos corresponda arranxar a nós dentro do local, pero sí que temos que facer presión para mellorar estas vías de comunicación. E, por outro lado, eu son das que pensa que sí, temos que atraer inversores, pero sobre todo temos que coidar os empresarios locais, ou sea, os empresarios locais. Entón, hai que reforzar o tecido empresarial local, hai que darlle vantaxes sobre todo ás pequenas empresas, porque o noso concello no que é rico é en pemes, non temos industria grande, nin grandes empresas, como xa dixen, pero temos que reforzar as pemes. É moi importante reforzar o comercio, e non podemos tampouco olvidarnos tanto do sector primario,
somos uns produtores importantes, tanto de marisqueo como do sector agrario, que a maior parte das veces quedámonos en que Muros é mar, evidentemente Muros é mar, pero Muros tamén é terra. Eso tamén o temos que potenciar, non? Hai que aproveitar as dúas vertentes que temos. E por outro lado, non podemos olvidarnos tampouco do sector turístico, que a día de hoxe pois é innegable que é un dos motores principais do noso concello. Como están as playas, como están digamos que as oportunidades turísticas, como se están poñendo, non sei si algunha bandeira azul, si servicios de limpieza, de socorrismo, como están? Como está a previsión? Porque ainda que esta semana están así un pouquiño, pero estamos ás portas do verano. Pois agora mesmo, hoxe non. Onte saiu publicada a lista de contratación para o persoal de limpeza de praias. Estamos en pleno proceso de, cos procesos selectivos para todo o persoal que entra no verán. Aquí entranos o persoal de limpeza de praia, reforzos nas brigadas tanto de obras como mantemento, como os peóns forestais, como todos. A verdade é que entra no verán Muros, aumenta moito a plantilla laboral neste eido. As contratacións de socorristas contamos con que comecemos a traballalas este mes que entra. Temos xa todo planificado para que a partir do 15 de xuño as praias estén como se fose 15 de xullo, en pleno funcionamento, porque como digo, as limitacións do persoal impídennos facer determinadas cousas antes, como os balizamentos de praias e demais. Este ano, precisamente con respecto ao balizamento de praias, fixemos un par de modificacións con respecto a como se viña facendo outros anos. Haberá máis balizamentos nas distintas praias. Tradicionalmente facíase o balizamento de San Francisco, a máis de Parameán. Este ano quixemos balizar tamén a praia de Ventín, en Abelleira, porque creemos que ten necesidade. Por mala sorte, non é a primeira vez que temos algún incidente con algunha embarcación que se acerca demasiado ás praias e queremos evitar estes riscos. Entón, diseñamos un novo perímetro de balizamento, mas un novo sistema que vai a permitir ter un balizamento en condicións. Un control mellor, non? Que sea máis visible, que sea máis... No canto a bandeira azul, este ano Muros non vai ter bandeira azul, pero sí que estamos traballando e enfocando a ver se para o próximo ano podemos facelo, porque a realidade é que a día de hoxe a praia de San Francisco podería ter bandeira azul se a solicitásemos. Non fai moito, estiveron uns técnicos de bandeira azul que fixeron unha pre-evaluación, comentábanos que a día de hoxe Muros ten os servicios e ten a calidade de augas e accesibilidade ten accesibilidade. Entón, San Francisco podería cumplir coa bandeira azul sen problema. A verdade é que este ano non se solicitou. Estas solicitudes hai que facelas a finais de ano. A nos non nos deu tempo de preparala, pero no Departamento de Medio Ambiente estamos traballando e mirando se de verdade nos interesa pular por conseguir a bandeira azul, e ao mesmo tempo tamén abrimos a vía da posibilidade de creación de algún sendeiro azul. Claro. E como están as sendas? Non só as marítimas, sino tamén as de interior. Como están? El mantenimento, a limpeza, porque en definitiva, hoxe o turista e os veciños non só queremos comer ben, sino dar despois un paseíño, non? Con boas vistas. Bueno, pois a principal senda que temos en Muros é precisamente o Camiño de Santiago pola ría de Muros e Noia, que nace en Muros, non nace en Muros, que nace no mar. Eu quero convidar a todo o mundo. Pero no mar de Muros nace, non? O camiño da ría de Muros e Noia é o único camiño de Santiago que contempla as millas marítimas.
Entón, xa que somos os únicos que o contemplamos, hai que promocionalo. Adiante, adiante, venda Muros como se fora a capital mundial. Muros non precisa ser a capital mundial porque o tipo de turismo que nos queremos é un turismo respetuoso, sobre todo desestacionalizado, é un turismo de calidade. Nos non queremos ese turismo de sol e praia. Temos un bo verán e temos as mellores praias. Eso non imos negar ninguén, non fai falta facerlle moito para que, máis alá de mantelas limpas, poidamos presumir de ter os mellores areais da contorna. Pero o tipo de turismo que nos desexamos é un turismo máis calmado, máis tranquilo, que sexa respetuoso para permitir a convivencia da veciñanza de Muros co turismo e evitar este certo rexeitamento que nestes últimos anos se estaba producindo por, digamos, determinadas actuacións nas que nin se pode incluir a todos os turistas, nin se pode incluir a toda a veciñanza, pero sí que é certo que se xera un determinado malestar. Pequeno comercio. Falamos de turismo, aquí tamén hai pequenos comerciantes, a hostelería, como está, como axuda, e tamén non só digamos que na zona de praias ou nas zonas turísticas, sino tamén no casco, na urbanización, no urbe de Muros. Como está, como hai que axudar e como hai que potencialo? Ben, o comercio en Muros, especificamente no casco, leva varios anos, xa un tempo longo, vindo a menos, non se potenciaron ningún tipo de políticas que promovesen o comercio local. O pouco de chegar, antes do Nadal, fixemos unha campaña enfocándonos precisamente no Black Friday, que a verdade é que tivo moi boa repercusión e hai concellos que se puxeron en contacto con nós que querían adoptala tamén, que era precisamente un anti-Black Friday, unha campaña, nos chamámola Muros Consciente, que precisamente o que animaba era a concienciar sobre os problemas que xeran no comercio local un consumo masivo de bens foráneos, digamos, non? Todo o problema que hai co transporte de mercadorías cando pedimos en grandes plataformas como Amazon ou AliExpress é o que repercute no comercio local, cando moitas veces incluso creemos que o temos máis barato nas plataformas digitais e temolo máis barato na porta da casa, non? Entón sí que se fixe unha campaña importante de promoción do comercio local, seguimos nese eido, estamos plantexando agora a posibilidade de crear de distintos obradoiros formativos enfocados nos comerciantes, porque hai veces que, digamos que interesa darlle certa formación e certas tácticas de comercio para que eles tamén teñan ferramentas para loitar contra estas grandes plataformas e contra a voráxine do comercio online. Señora Lago, en que punto están as relacións co Gran Prix das carrilanas de Esteiro? Bueno, eu teño total confianza de que as relacións cas carrilanas van ir outra vez ao seu xeito. Creo que debemos darlle tempo a todo o mundo para, digamos, calmar os ánimos. Eu creo que creo e debemos chegar a un entendemento. A realidade é que nunca tiven mala relación con eles. De feito, eu levo moitos anos baixando en Carrilana, entón a realidade é que a todos nos interesa que a festa das Carrilanas vai adiante e creo que, sinceramente, creo que a relación vai a ir adiante ben, sen ningún tipo de problema. Vostede tuvo relación ou tuvo algunha reunión con esta entidade esteirana de Carrilanas?
Pois eu tive unha relación na que estivo todo o grupo, unha reunión na que estivo todo o grupo de goberno e estiveron tamén os directivos das Carrilanas. Eles fixeron público o seu parecer, cousa que eu respeto totalmente. Nós non quixemos facer público ningún tipo de parecer, nin botar máis leña ao lume, porque eu creo que debemos darnos tempo uns e outros, acalmar os ánimos, e como digo, que as augas volvan ao seu cauce, porque a todos nos interesa que as Carrilanas saian adiante. A directiva das Carrilanas sabe, toda a veciñanza de Esteiro sabe, pola nosa parte hai un total compromiso que a festa das Carrilanas e, de feito, a mellor das probas é que os orzamentos municipais contemplan unha partida importante para a celebración das Carrilanas de Esteiro. Cal é a política... Bueno, que outras actividades ou que outros reclamos turísticos hai de eventos, de música, de rock, de... faga unha pequeniña, como se fora un spot de publicidade en 20 segundos. Pois mire, agora mesmo estamos inmersos en plena mostra de teatro Xosé Agrelo. Hai unha reclamación histórica da veciñanza de Esteiro, especificamente do grupo de teatro Xeito, fundado polo mestre Agrelo, de dedicarlle o Día das Letras Galegas a Xosé Agrelo Hermo. E dende fai varios anos, o Concello organiza unha mostra de teatro dedicada ao mestre Esteirán. Este ano quixemos darlle un impulso importante e a verdade é que hai unha cantidade moi importante de obras de teatro no que participan todos os grupos de teatro afeccionado do Concello, de concellos limítrofes e máis grupos de teatro profesional. Todos os centros de ensino van a pasar alo menos unha vez polo auditorio cultural para ver as distintas pezas. Hoxe mesmo estiveron os alumnos do bacharelato do Instituto Fontexería e máis os usuarios do Centro da Disbismur, que tamén van a participar nesta mostra. A parte, unha vez metidos xa no verán, como eu digo, en Muros podes ir de fin de semana en fin de semana saltando de parroquia en parroquia sen perder unha festa. Imos a comezar co San Xoán, na parroquia de Serres, imos a seguir con Muros Miromar, organizado polo Concello, e ao mesmo tempo vai a coincidir coas festas parroquiais da parroquia da Velleira. A semana seguinte xa imos estar inmersos nas festas do Carme, tanto de Muros como da parroquia de Torea, e na seguinte temos as Carrilanas de Esteiro, pero que a semana seguinte estamos en pleno Castelo Rock. E se nos imos a agosto, temos as festas parroquiais tamén de Louro. E logo podemos volver de novo a Muros o fin de semana seguinte co San Roque. Creo que quen veña a Muros non se aburre, nin moito menos. Como están as relacións e as valoracións da política municipal con respecto a Deputación da Coruña e Xunta de Galicia? Bueno, a Deputación da Coruña nos seguimos pedíndolle máis, pero a verdade é que se portan moi ben con nós. Temos que dicir que a maior parte da inversión e das subvencións que recibe o Concello de Muros veñen por parte da Deputación da Coruña. A parte da facilidade que nos prestan en moitos ámbitos, como pode ser a asesoría xurídica en determinados temas. Por parte da Xunta, a realidade é que a inversión é relativamente escasa, ata o punto de que, como lle pasa a todos os concellos, hai un servicio que é indispensable para a nosa poboación, que é o servicio de axuda no fogar, que debería ser asumido íntegramente pola Xunta e do que estamos financiando nos máis da metade do seu custo. No caso de Muros, supón unha cantidade económica importante, xa que temos unha poboación moi envellecida, temos moitas persoas usuarias deste servicio que está asumindo o Concello en máis da metade do seu custo. Se falamos de inversións en obras, a cantidade
inversións que fai a Xunta no noso concello, pois a verdade é que relativamente non, é baixa. Pero porque non habían solicitado ou porque solicitaron agora e todavía non se fixeron? Casi un sí ou un non porque estamos fora de tempo. Bueno, eu creo que a todo agora non se pediron. Sí que é certo que houve algunha obra que se pediu e que non recibiron resposta. Nos agora sí que estamos, por exemplo, preparando varias peticións para Augas de Galicia especificamente, porque, como dicíamos, temos un problema gordo co saneamento. E abastecemento? Bueno, noso abastecemento témolo mancomunado co Concello de Carnota, entón temos que traballalo por outro lado. Bueno, quedámonos sin tempo, solo un minutiño como máximo para dicir o que vostede remarca algunha cousa da que vostede dixo ou de algunha que eu non lle preguntei, pero aquí se nos foi o tempo. Bueno, pois sí que me gustaría remarcar un dos grandes problemas que tiña o Concello de Muros é que, bueno, tiña e non está de todo solucionado, pero sí que estamos traballando con moita forza neso, é a dificultade que hai para vivir en Muros. A día de hoxe é moi difícil alugar unha vivenda en Muros, e estaba sendo tamén moi difícil arranxar unha vivenda en Muros, porque o Departamento de Urbanismo, a verdade é que estaba totalmente saturado e non daban saído ningún tipo de licencia adiante. Deseñamos unha nova metodoloxía co Departamento de Urbanismo para poder traballar en condicións, e a realidade é que no que vai de ano saíron máis licencias das que se deron en todo o ano pasado. Estamos falando de que eu cheguei e había licencias que levaban 4 anos ali paradas, e están saindo agora xa, bueno, agora mesmo levamos un retraso máis ou menos de un ano, pero estamos desatascando moito do que viña. Pois, señora Raco, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Hasta unha próxima ocasión. Moi boa noite e moitas gracias. Boa noite a todos tamén. Isto foi todo o que nos desi esta edición de Falemos coa alcaldesa de Muros, María Lago, co portavoz do Partido Socialista, con Manuel Pazos, do Concello de Marín, e con José Luis Vilanova, presidente da Federación de Empresarios da Comarca de Arousa. A semana que ven, máis e mellor se é posible. Moi boa noite e saúdos. Programa ofrecido por ¿Te preguntas qué se esconde dentro del sabor de cada uno de nuestros productos? Dentro hay mar, tierra y más de 30 años de experiencia que, combinados con tecnologías emergentes y procesos de mejora continua, permitirán afrontar los retos de un futuro próximo. Además, contamos con un equipo multidisciplinar de I+D que trabaja día a día en la elaboración de nuevos productos con el objetivo de garantizar la máxima calidad. Un compromiso avalado por nuestro comité científico y los más exigentes estándares internacionales. Somos una empresa en crecimiento con consolidada presencia en más de 30 países en todo el mundo, cuyos orígenes están ligados a la conservación y gestión responsable de los recursos naturales. Es por ello que centramos todo el esfuerzo en certificar nuestro modelo de sostenibilidad. El proyecto Personas, premiado como Mejor Práctica RSC en 2019, nace de la certeza de que en cada producto que fabricamos está la fiel contribución de cada una de las personas que lo hacen posible. Y ahora que ya sabes lo que hay dentro de nuestros sabores, disfrútalos en familia con Ibercook Fun Food. Haz una pausa en el trabajo y relájate con alguna de las propuestas culinarias de nuestra gama Natural. O saboréalos en la mesa de un restaurante con Ibercook Food Service y una puesta de sol frente al mar.
Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño Crío Macerado 100% de Viña Almirante. Si quedes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Queremos ser a tu empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, crupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano.